Ondas Educativas, na radio do CPI Virxe da Cela. Ola, bons días, estamos no laboratorio de radio do CPI Virxe da Cela. Hoxe agardamos un programa cheo de radio, a radio dentro da radio, que vos parece? Imos empezar por contarvos a nosa experiencia neste medio máxico. Se antes falábamos da Fundación Ayuda en Acción como un promotor clave para entender o dinamismo da nosa escola, os nosos seguintes invitados tamén forman parte deste relato. Con eles está Tania Grueiro. Ignacio Gea é enxeñeiro industrial e tras unha longa carreira no eido da enerxía e da xestión e planificación, actualmente é vicepresidente da Fundación Repsol. Ao seu lado está Javier Inclán, que estudiou Ciencias Empresariais e que, tras ocupar diferentes postos tanto en Repsol como Repsol IPF, é actualmente director da área social e institucional. Grazas a ambos por estar aquí. Grazas a vosotros. Como recordan o seu paso pola escola? Eu guardo un recuerdo magnífico, pero me ha recordado mucho mi escuela y he sentido nostalgia y envidia. Andrea, eu teño aprendido moito facendo este programa. Ti? Pois se algo aprendiu foi que é importantísimo conservar os coñecementos dos nosos maiores. Verdade, Julia? Eu creo que sí. Igual que nos podemos aprender de vós. Vós debedes abrir as orellas para que as tradicións non se perdan. Sí, porque hai xente que xa non sabe nada do de antes. Ademais, o coñecer é a manter a identidade. A axuda de respeta a outras culturas. Vale, moi ben, pero decídeme un exemplo de patrimonio. Pois as cerimonias, xogos tradicionais, receitas... Receitas? Pois eu ando con fame. Estrella, Julia, sabedes algunha receita? Sí, caldo, filloas. Eu teño máis costumbre de facer o caldo que as filloas. Vamos a ver como o fago. Poño a tarteira ao fuego, pótolle as favas, carne, costillas... Radio CPI Virxe da Cela, educando en ondas.